A caravana galego de cine aparcará mañá en Taboada. Instalarase na praza de Riazón e no seu interior, a partir das 5 da tarde, proxetaránse curtas infantís para rapaces con idades comprendidas entre os 6 e os 12 anos. Esta actividade forma parte do programa Fala Redes, que se está levando a cabo en concellos adheridas á rede de dinamización da Secretaría Xeral de Política Lingüística, como é o caso de Taboada. O objetivo fundamental de, de actividade eu creo que favorecer a, a, dinamización social da lingua galega non só desde o punto de vista normativo, sino tamén desde outro punto de vista cultural, lúdico, e así, eh, por exemplo, para resumir un pouco o que vai ser esta actividade, Eh, terá unha duración de mm, dúas horas e media eh, os nenos eh, poderán nun principio pois, verán varias películas como dixen antes infantís eh, producidas en Galicia en galego despois haberá unha actividade de comprensión de, das películas seguidamente farán unha creación dun, dun conto e xa ao final da actividade haberá un, un videomatón na que os nenos expresarán e contarán eh, ese conto que les eh, desenrolaron. E despois ao final da actividade entregaraselle a cada neno pues, eh, un agasallo. Pero a Caravana Galego de Cine non será a única actividade que se desenvolva na Vila Tabodesa a través deste programa. Tamén se inclué o Títere Hopp. Son dous sobradoiros dirixidos a mozos de 13 a 17, onde se fusiona a música e os monicreques. Tamén está prevista unha actividade dirixida a todos os públicos, a visita do Señor das Dunas, un contacontos que narrará con ilustracións cinco historias populares galegas. Estas dúas actividades ainda non teñen data de celebración, pero o Concello prevé que se leven a cabo no mes de maio e xuño respectivamente.